Bueno, bos días a todos e todas, bos días aos concelleiros e concelleiras e a todos os que nos están vendo en streaming. Imos a dar comezo ao pleno extraordinario do día 19 de decembro, sendo as 11:10. A orde do día ten un único punto, que é a aprobación da conta xeral correspondente ao exercicio 2023. Ten a palabra o concelleiro de Facenda. Ben, bos días a todos. Antes de nada, como é o último pleno do ano, felices festas e feliz Navidad a todos. Bueno, o que traemos a plena aprobación da conta xeral, como ben sabedes, xa se falou da conta xeral na Comisión Especial de Contas, que se tuvo no mes, creo que foi de novembro, se non me equivoco. Estuvo exposta a exposición pública, como así marca a lexislación, e agora pois simplemente se trae a ratificar un documento que é meramente técnico pois ao pleno da corporación. Bueno, a conta xeral arroxa un resultado positivo, do orzamento axustado de 638.829,27, un remanente líquido de tesorería tamén positivo de 1.531.308,04, e o nivel de endeudamento pois sitúase no 46,76, e bueno, este ano aquí méteselle un bo bocado porque aparte do previsto xa no propio orzamento de amortización de 200.000 máis xuros de 94.000, tamén gracias á liquidación extraordinaria do Estado pois se destinaron, que se aprobou aquí en pleno, 300, creo que se non me equivoco son 360 e algo mil, que tamén irán para amortización de débeda de algún dos créditos que están vivos aínda neste concello. Polo tanto, aquí vaiselle meter un bo, digamos que un bo bocado, si se me permite a expresión, e bueno, polo tanto, os informes son favorables e nada, pois simplemente se trae a aprobación. Pois ten a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Ten a palabra primeiro a señora concelleira do BNG. Do PSOE, ti xa me distes que non. Bueno, buenos días, no, buenas noches, perdón. Buenos días, al final eso se trata de aprobar o no el procedimiento técnico de la contabilización, sobre todo de la formalización de todos los ingresos y los gastos de este concello. No tenemos nada, ningún reparo ni ninguna consideración en contra del trabajo administrativo realizado por los profesionales de los distintos departamentos para la confección de las cuentas, y que no estamos de acuerdo, como ya hemos reiterado en otras ocasiones, en lo que es la política de gastos o de inversiones de nuestro municipio, que nos lleva a cosas y a datos muy curiosos. Siguiendo la documentación que nos han aportado, pues oiga, es curioso que ya los gastos de personal y gastos corrientes del año 2023 son superiores a los que ustedes presupuestan para el 2024. Ya en el 2024 ya habíamos manifestado que somos el ayuntamiento de toda la comarca donde el coste de la gestión diaria a cada vecino es el más elevado de todos, y ahora aún más todavía. Es curioso que lo que se ve en esta documentación, que al final acredita aquello que hemos dicho en distintas ocasiones. Tienen ustedes una ejecución del presupuesto a nivel de gastos de solo el 63%, a nivel de inversiones del 27%. Si ustedes están contentos con lo que hacen día a día, esto es el reflejo de su forma de gestionar y su forma de hacer las cosas. Solo en la partida de gastos de personal y de gastos de y gasto corriente han tenido ustedes una desviación del 16%, 1.170.000 euros con respecto a lo que ustedes presupuestan. Creo que evidencia pues la falta de control y sobre todo la falta de implicación y de gestión en los recursos de los vecinos, que creo que es aquello que nos debía motivar para ser más exactos. De cada 10 euros que se gastan en este ayuntamiento, más de 80 son gastos de personal y gasto corriente. En inversiones solo se gastan 13 euros. Si ustedes creen que eso es lo adecuado, pues oiga, es lo que ustedes hacen. Y creo que además tiene otro dato que es importante. Bueno, a mí al final me ha llamado la atención, la realidad. Ese ruido, non sei por qué. Según los datos que ustedes nos han mandado en la memoria que nos han adjuntado del informe firmado por el interventor, el nivel de ejecución de los impuestos directos es del 92%, cuando hace unos meses, cuando debatíamos aquello de la cesión de los impuestos a la Diputación, ustedes nos hablaban del 80 y pico. De los impuestos indirectos del 100% y de las tasas y precios públicos del 94%, con lo que queremos, y con estos datos se ratifica aquello que decíamos de que creemos que es muy difícil o casi imposible que sea económicamente rentable ese acuerdo que ustedes han aprobado y que aparte tiene la implicación de que los vecinos de nuestro municipio van a tener que desplazarse al municipio de Ribeira para poder hacer todas las gestiones correspondientes a todas las tasas e impuestos diarios. Son magnitudes al final que salen de la documentación que ustedes nos han dado y que realmente lo que es el reflejo de su gestión diaria con la que no estamos de acuerdo, aunque sí, volvemos a repetir, no tenemos nada que reparar o oponernos al trabajo de los profesionales que han confeccionado la cuenta. Moitas gracias. Ten agora a palabra o señor concelleiro de Facenda. Sí, nada, simplemente un par de comentarios. Respecto do capítulo de inversión, que sempre se di que a execución é baixa, a miña responsabilidade desde que entro no goberno, bueno, a miña e a dos resto de compañeros é poñer de manifesto o que pode estar fallando e poñer solución. Nós comentámoslle que contratouse un técnico para esas labores, loxicamente o técnico incorporouse creo que foi en maio do ano pasado, se non me equivoco. Entonces usted ten que dar tempo a que este home pois faga o seu traballo. Eu lle aseguro que na próxima conta xeral o capítulo de inversión terá máis porcentaxe executado. Conste que sí que lle reconozo que nos gustaría que fora máis. Eu aí non lle vou a quitar a razón, porque cando a ten, a ten. Respecto dos capítulos 1 e 2, claro, pa facer as cousas, o sea, pa prestar os servicios un necesita certo persoal e despois depende da aposta que cada un faga. Por exemplo, en anteriores administracións aquí non había técnico, por exemplo, de medio ambiente. Eso un decide si prefiere cando á hora de prestar certos servicios, xa sea de limpeza de fincas, de controlar vertidos e tal, si prefiere un técnico propio, co coste que eso conleva, ou telo externalizado. Pero bueno, eso é unha aposta que depende de cada goberno. Respecto do capítulo 2, no capítulo 2, señor Durán, tamén se fan inversións é dicir, a que me refiero con tamén se fan inversións? Por exemplo, cando se repara ou se mellora unha instalación, por exemplo, deportiva, o custo, por exemplo, de reparar unha cantina que se fixo este ano no campo da Alta, vai en gasto corrente, cárgase no capítulo 2 e non no capítulo de inversión. Polo tanto, eu entendo que eso é unha inversión que está mellorando unha instalación existente. Non vai no 6, efectivamente, non vai no 6. Entonces, é o que lle digo moitas veces, que o presupuesto hai que saber tamén interpretalo. Non me entenda isto como unha falta de respeto hacia usted, senón como algo que, bueno, pois eu simplemente estou máis acostumbrado polo meu traballo diario. Tamén comentar outra cousa, moitas veces cando se incorpora remanente, imagínese no último trimestre de ano, con previsión a despois incorporar no presuposto do ano seguinte e poder realizalo nese ano, loxicamente, cando usted fai a liquidación ao peche do exercicio contable, aí consta que hai esa partida sin executar. Entonces, eso tamén usted ten que ter en conta cando se fala deste tipo de porcentaxes. Nada, o traballo técnico xa o dixo usted, por suposto é magnífico, eu nese aspecto estou encantado co persoal que está tanto en recaudación como en intervención. Respecto da recaudación, nós tuvemos unha reunión, ou eu tuve unha reunión xunto cun dos traballadores de recaudación na Diputación para facer ou avanzar no que é a delegación dos impostos. Eu sempre dixen, nunca dixen o contrario, nunca dixen que o servicio de recaudación funcionara mal, simplemente o que estamos dicindo é. Que de 93 concellos, hai 83 concellos que ahora mismo teñen delegados ese servicio na Diputación, co menor coste que eso supón e poder destinar pois outros recursos pois a outras cousas. E a recaudación vai ser mellor? Sí, vai ser mellor sobre todo na parte executiva, porque a parte executiva sempre é máis complicada de cobrar. De feito, o propio traballador co que fun eu reconocía que había varias débedas pendentes en executivo, pero que por falta da capacidade que se pode ter, pois non se estaban mandando a liquidación. Entonces eso que a Diputación non vai a pasar. As plusvalías que a Diputación tamén non vamos ter que ter contratada unha empresa, e bueno, pois simplemente o que lle digo, simplemente usted o xestiona ou xestionaría si fora alcalde deste municipio dunha maneira e nós consideramos que xestionamos doutra. De todas formas, tamén lle digo, eu da delegación, independientemente de que fora concelleiro de Facenda co goberno no que estou ou no seu, eu lle houbera proposto igual, tamén llo digo porque considero que é positivo, creo que cando máis do 90% dos concellos da provincia o teñen delegado, non creo que sea porque funcione mal o servicio da Diputación, nin porque sea gravoso ou sea menos beneficioso. Ou estamos 10 moi pouco equivocados ou hai 83 que directamente pois, se equivocan. Eu non creo neso, e hai que ter en conta que destos 10 que non teñen a delegación, suelen ser municipios grandes con moito máis persoal e que poden pois, digamos, destinar máis recursos a ese servicio. En principio, pois, bueno, nesta segunda intervención nada máis, dependendo do que usted diga nesta, pois, lle contesto ou xa lles felicito outra vez a Navidad e nos vamos. Moitas gracias. BNG, digo PSOE. BNG, nos pobra. Pois ten a palabra ahora o concelleiro portavoz do PP. Bueno, yo coincido con usted realmente que al final son ustedes los que deciden el gasto, pero lo vuelvo a decir. Ah, perdón. Bueno, claro, es que disculpa, es que estoy acostumbrando a siempre esto. Pero la realidad es la que es decir, aunque ustedes ya sé que no le gusta que diga esas cosas, y alguno incluso se sonríe y me parece bien, 919 euros lo que nos cuesta a cada vecino de este ayuntamiento la gestión que ustedes hacen. Al año. El ayuntamiento de Porto do Son no llega a los 700. Y creo que funciona aceptablemente bien, tendrá cosas bien, tendrá cosas mal. El de Ribeira, 818. Este año esa cifra se va a incrementar. Todos somos conscientes de ello. Porque con el nivel de gastos de personal y gastos corrientes de lo que ustedes han ido asumiendo a lo largo del año, pues más todavía. Es su decisión, claro que sí. Sin duda, pero también es su responsabilidad. Y nosotros, oye, queremos dejar en evidencia que realmente lo que ocurre es que tenemos un presupuesto y una forma de gestionar que los gastos corrientes y que el gasto de personal se comen el 80 y pico por ciento de nuestro gasto, algo que hace que no se puedan hacer actuaciones que realmente sean transformadoras y que sean beneficiosas para nuestro municipio. Miren, solo en personal se ha incrementado en 550.000 y en gastos generales en 615.000. Y usted me dice que en gastos generales se incluyen actuaciones que usted considera inversiones. Mire, yo, igual que antes he dicho y vuelvo a reiterar que defiendo y entiendo y sobre todo estoy a favor del trabajo que han hecho los profesionales, el criterio profesional es el que es. La conservación no es una inversión. Usted en su casa haga lo que quiera, pero realmente técnicamente esto que siempre nos quiere dar a veces, pues oye, indicaciones de cómo son las cosas, una conservación y una tal no es una inversión. Es mantener lo que existe. Y lógicamente las cosas cuando se han hecho hay que mantenerlas, porque si no se deterioran. Y eso ya va en el patrimonio que tenga cada administración. Este pues tendrá mucho y por eso necesita muchos mantenimientos, me supongo pero no deja de ser un gasto corriente, no una inversión, aunque ustedes nos lo quieran poner de otra manera. Y oye, y me parece bien que usted nos diga que, oye, la marquesina de la cantina o el pintar el polideportivo, pues es una inversión. No, mire, es un gasto corriente porque la instalación ya existía y lo que hay es que mantenerla y mejorarla. Si eso para ustedes es una gran obra y una gran inversión, es cosa suya. En cuanto a lo de la subrogación o la delegación de la recaudación a la Diputación, pues eso. Yo solo digo que hace unos meses nos decía usted el 86% de nivel de recaudación. En el documento que nos traen hoy nos hablan del 92, del 100. Y del 94, con lo que, oye, se desdice lo que usted nos manifestó en aquel momento. Cuando pedimos información y nos la dieron, no teníamos forma de contrastarlo. Hoy sale lo que sale. Que usted nos diga que va a incrementar la recaudación, bueno, esperemos. Pero también que vamos a pagar 1.250.000 euros por ese incremento de recaudación también es cierto. Que también es cierto que vamos a tener un personal que antes estaba haciendo esa función y va a tener que hacer otra, con lo que el gasto no nos ahorramos nada. Con lo que también es cierto que los vecinos de nuestro municipio van a tener que desplazar al Ayuntamiento de Ribeira para hacer las gestiones necesarias cuando antes las tenían aquí en la proximidad, que creo que también es importante. Así que tanto a nivel económico como a nivel de gestión creo que es una decisión equivocada con los números que ustedes tienen, ¿eh? No es porque independientemente tal. Que usted, como ya nos ha manifestado en su momento, que si gobernara con nosotros o si hubiera acuerdo probablemente propondría lo mismo, sí, pero a lo mejor nosotros también le diríamos que no. Usted puede proponer lo que estime oportuno, como cualquiera que puede, con su libre criterio, se me supongo que su buena intención proponer, pero los demás también tienen la opción de decidir. Y eso no tendría que ser una condición que obligara a que las cosas fueran como son. No obstante, volvemos al mismo tema. Es decir, oye, estamos de acuerdo con lo que es perdón, con lo que es el trabajo administrativo de la contabilización de todos los gastos y todo el tema jurídico y sobre todo económico del municipio, pero no estamos nada de acuerdo con lo que es la política de gestión de los recursos públicos que este gobierno lleva. Esperemos que mejoren, sin duda, oye, que todo va a ser estupendo, pero oye, las decisiones que ustedes han adoptado hasta ahora sí que ya suponen un lastre económico inmenso, porque las partidas más importantes son difícilmente modificables por los compromisos que ustedes han adquirido y que van a condicionar el futuro de nuestro concello, pues oye, por muchos años. Moitas grazas. Ten agora a palabra e remata o señor concelleiro de Facenda. Sí, nada, moi breve. Bueno, mire, respecto do... Bueno, porque usted sempre di que gastamos moito en personal, en gasto corrente. O gasto corrente foise incrementando algunhas partidas bueno, pois pola subida do nivel de ciertos servicios que non se estuveron pois repercutindo nos veciños. Se o repercutiramos subirían os ingresos e polo tanto o porcentaxe sería moito menor, pero eso non se fixo. Pero eso usted non o di, lóxicamente, porque só di o que lle interesa. Eso en primeiro lugar. Despois, si nos hai certas partidas de gasto corrente, por exemplo, como usted di, en mantemento, de limpiezas e outras, que posiblemente non teríamos que aumentalas se as administracións que teñen ciertas competencias pois o fixeran porque mire, nós cando temos que asumir gran parte do gasto do SAD non nos correspondería, pero asumímolo, eso é gasto que incrementa. Cando nós temos que asumir a limpeza da AC305, pois lóxicamente temos que incrementar a partida de desbroces para poder asumila, porque senón os veciños se queixarían de que non está limpa, e ustedes nos dirían que o tramitemos ca Xunta, pero que ten que estar limpa. Cando temos que asumir a limpeza da estación de autobuses, pois tamén incrementa o gasto corrente do concello. É dicir, se usted nos quita todas estas cousas que nós temos que asumir, pois posiblemente ese gasto corrente baixaría. Despois dos datos que a usted tanto lle preocupa, que o capítulo 1 e o capítulo 2 suma máis do 80%, mire, voulle dicir unha cousa, na Estrada, que gobernan ustedes, que subiron ademais o IBI, porque senón sí que non tiñan xa absolutamente para nada máis, o gasto corrente o capítulo 1 supoñen o 92% do gasto total do presuposto. No presupuesto que Noia acaba de aprobar, moción de confianza mediante, o gasto do capítulo 1 ao capítulo 2 supón o 81%, é dicir, dese presuposto. E gobernan ustedes, os aladís da xestión, o que tamén o fan. Entonces, e por certo, preséntano a final de ano un presuposto do ano 24 para facer unha liquidación respecto do que xa levaban pulido e gastado no resto do ano. Polo tanto, está ben dar leccións, pero bueno, a verdade é que por unha parte dan leccións como partido de que ustedes gobernan e fan todo xenial, presentan todo en plazo e tempo, pero despois cando vamos a escarbamos e vemos concellos onde ustedes realmente gobernan, non é así. Entonces, bueno, simplemente comentar estas cuestións. Nós vamos a seguir prestando os servicios que consideramos necesarios. Para prestar os servicios da mellor forma posible fai falta persoal, sí, tamén se podría externalizar algúns, pero bueno, nós apostamos pois ao mellor porque o personal sea propio nalgúns servicios. Bueno, en principio nada máis, agradecer novamente o traballo da. Dos técnicos. E nada, pois simplemente remato desexándolles a ustedes felices festas e feliz Navidad e nada, pois pola miña parte nada máis. Pois moitas grazas. Vamos a proceder entón á votación. Votos a favor da proposta. Votos en contra. Pois queda anulada, o sea, denegada esta proposta. Damos por finalizado o pleno, sendo as 11:30. Moitas grazas pola vosa asistencia.